Mabel Lozano é un dos grandes referentes en España na loita contra a prostitución e a trata de mulleres. A escritora e cineasta participou en Cambados nos actos de conmemoración do Día da Muller organizados polo Fin da Mancomunidade. A activista encabezou un faladoiro centrado na explotación sexual, algo explicou demasiado normalizado na sociedade. En declaracións a Canal Rías Baixas puxo como exemplo a realidade que viviu ela mesma na súa vila cando era pequena. A las afueras había un club y en el pueblo de al lado otro. Yo he visto las luces de neón desde que he nacido y también, como mucha gente, las he normalizado. No he pensado en qué situación están las mujeres, por qué están ahí. Quiero decir, cualquier niño o niña del territorio español ha nacido y ha visto las luces de neón y las ha normalizado. Y como no estamos llegando a ellos, lamentablemente, piensan que es normal, porque no lo han inventado ellos, porque eso siempre ha estado ahí, está de toda la vida. A activista gañadora de 2 premios Goya polas súas curtas centradas nesta temática pon o foco na necesidade de achegar a problemática da prostitución e a trata de mulleres á rapazada, traslada o centro da cuestión a internet. Estamos viendo como nuestros hijos e hijas, cuando están consumiendo pornografía desde muy temprana edad, el siguiente paso es la prostitución. La pornografía es un incentivador de la prostitución. ¿Y cuál es la cara de nuestro país en la prostitución? Mujer migrante, cada vez más joven, con hijos menores a su cargo. Nesa liña, Mabel Lozano mantivo un encontro con rapazada de secundaria de Cambados que tivo tamén oportunidade de visionar 3 das súas curtametraxes. Logo, ofreceuse un acto semellante aberto ao público xeral. Para responsables do CIM mancomunado, actos moi necesarios. Abordar un debate tan importante, tan apasionante, tan necesario como a explotación sexual de mulleres e de nenas. A prostitución, en definitiva, dúas caras da mesma moneda. E para facelo, pois nadie mellor que ela, unha persoa recoñecida en todo o Estado, unha muller non só recoñecida artísticamente, que por suposto, sino cunha implicación e un activismo pois excepcional. Apoiando tamén esta xornada estivo o presidente da Mancomunidade do Salnés. Para un tema tan importante como é a loita contra esa explotación sexual, como pode ser a violencia de xénero, como pode ser en temas de igualdade, pois a verdade é que unha persoa da túa relevancia, Mabel, moi benvida, moitas gracias, porque é unha oportunidade para nós. Mabel Lozano fíxose popular nos anos 90 pola súa faceta de actriz e presentadora, pero leva xa máis de 2 décadas traballando como activista dos dereitos das mulleres a través dos seus libros e documentais.